Félix Porto Serantes, alcalde de Muxía. Benvido a Correo Televisión. Encantado de estar aquí. Moitas gracias e bo día. Pois vamos a falar de moitas cousas persoais, pero tamén de, do seu concello, como queda, como o que fixo durante toda esa etapa, porque vostede é alcalde de Muxía de, de, 2007. Efectivamente. No, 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 no e eh, conseguiu nas últimas, en 2015, o 68% do voto. Eh, unha maioría que lle deu nove dos doce concelleiros que ten dos 13 que ten o, que ten a corporación museana e eh, gobernou cómodamente, claro está Sí, teño que decir que, bueno, primeiro que non tiña o dato do 68%, ¿no? é un porcentaxe moi alto eh, non só aceptable, sino que creo que un moi bo porcentaxe, non? e eh, eh, bueno, sobre todo agradecer no, a todas as personas que me apoyaron e si, a pregunta que me fai en concreto teño que decir, e non só estes últimos 4 anos, sino os 12 anos que tuve o orgullo de ser alcalde de Muxía porque o dixen sempre eu creo que non hai eh, unha sensación mellor eh, en política eh, de, de acadar un objetivo como ser alcalde do teu povo, porque son os veciños as personas que están próximas a ti os que te votan e as que deciden que ti seas o responsable que ti leves as riendas do teu Concello durante os próximos 4 anos. E nese sentido, por tanto, o que teño son palabras de agradecimento para todos aqueles que me apoiaron durante todos estes anos. E tamén para a oposición, no sentido de que se fixo, en moitos casos, óbvio, sempre hai excepcións, unha oposición responsable en el sentido de respetar as decisións do goberno. Había un programa electoral claro, que en alguna medida é certo que cumprimos un porcentaje altísimo, pero é certo tamén que xurden sempre problemas no camiño e que hai que facer determinados cambios, pero teño que decir que en Línea Xerais eu durante estes 12 anos gobernei con moita tranquilidade e sobre todo con moita responsabilidade, non trasladando desde o primeiro momento que queríamos facer e eu creo que houve un diálogo permanente e de respecto tamén hacia a oposición que é fundamental. Non, non se vai a presentar as, os próximos comicios de, de maio, eh, por que? Por que deixa a política? Si, sí, efectivamente, deixo a política é decir, a política eu sempre a entendín como algo temporal e é certo <coughs> perdón, eu non me vou a volver a presentar as eleccións municipais, eh, e eu entendo a política como algo transitorio, é dicir, ten que ser unha etapa dunha vida donde un ten uns objetivos, donde un se plantea unha forma distinta de gobernar, de facer política, que foi o que quixen facer e demostrar no meu Concello, e a partir de aí eu creo, creo que hai etapas en todos, non hai alcaldes que o fan moi ben, que están toda a vida e merecen todo o respeto e todo o reconocimiento, porque é un traballo duro de ser alcalde independentemente de que moitas personas pensen o contrario, é decir, eu digo, sobre todo en povos pequenos, donde nos conocemos todos, donde se interactúa coa base de teléfono móvil e chamando calquero do día e donde se le pide directamente ao alcalde todo e, polo tanto, non é o mismo ser alcalde dunha gran ciudad que ser alcalde dun povo pequeno, como é o caso de Muxía con 5.000 habitantes, con apenas 5.000 habitantes, por porque, obviamente, o nivel de conocimiento do Concello, o nivel de conocimiento das personas, o nivel de conocimiento dos problemas, é total e absoluto porque o día a día, e, polo tanto, se vive. E eu teñía que tomar unha decisión, se era reincorporarme novamente ao meu traballo ou mm, eh, que a política fora definitivamente pues, a miña forma de vida no? e convertilo efectivamente na miña profesión. E era algo que tiña claro desde o inicio, que isto tiña que ser un un tema absolutamente temporal e tomei a decisión, xa oito anos o quixen facer, había voces dentro de que tiñamos cuestións que rematar e que acabar, tomei a decisión de seguir outros 4 anos máis e xa hai un ano e pico que anunciei para que non houbera ningún tipo de duda, e para que non houbera planteamentos de se si iba a dar marcha atrás ou non, é dicir, o dixen claramente, non me volvo a presentar e eso sí, é dicir, o que, o que, traslada, o que tratamos foi de darlle continuidade a ese proxecto as persoas aceitadas, eu creo que esa parte a conseguimos, creo que hai unha responsabilidade, creo que hai un equipo que además va a seguir funcionando en ese sentido e creo que mm, eh, bueno, a liña está marcada eh, e eh, hai obviamente, sabe nova que lle vai a dar vitalidad e novos aires a un proxecto que, que é fundamental tamén para a nova etapa. Non? Entón, en que condicións deixa a xestión municipal ao seu sucesor? Bueno, eu coñen un concello eh, que na parte económica tiña unha deuda de 700.000 euros, é dicir, 110 millóns das antiguas pesetas o xeo vou a deixar con un remanente de tesorería de 2.800.000 e casi me poño colorado cando digo isto e o digo porque decir, ter 2.800.000 euros unha conta do banco e con unha cantidad de necesidades de cuestións que nos planteamos veciños e que non podemos resolver fruto de que nos teñen bloqueados máis dun millón de euros deste último ano a Xunta de Galicia por incumplir a regla do gasto e este ano incumplimos a estabilidade presupuestaria e eu decindo que dos concellos que fixemos os deberes isto é que non debemos ni un solo céntimo a nadie que temos unha, unha unha cantidad de ingresos irregulares por gestión do propio Concello, chámese parque eólico, chámese a parte que se gestiona de outras administracións e que se incorporan ao presupuesto municipal, nos, nos impidan gastarnos eses dineros. É dicir, é unha cuestión que é moi difícil de poder explicar a todos os veciños que teñamos 3 millóns de euros na conta do banco e que non demos respostas necesidades reais que ten o Concello. Fruto dunha lei que me parece injustificable e injusta. Injustificable porque non ten razón de ser ese bloqueo cando hai unos ingresos que están aí e que, por lo tanto, se poden constatar, inxusta porque non se está premiando a xestión municipal daqueles que cumplimos a lei, que cumplimos eh, a forma de, a forma de gobernar con non gastar máis do que temos. É moi fácil recurrir os créditos para solucionar determinados problemas, pero eso é es deixar a que enveña detrás de ti un lastre que a veces vai a ser difícil de sacar adiante. Y por lo tanto, aqueles que tomamos a decisión de que con pouco que tiñamos gestionando esas miserias, dar máis servicios, eh, arreglar as infraestructuras e prestar todo aquello que nos solicitan todos os veciños, non recurrindo a precisamente sabía que eso do do damento, resulta que son os que nos están machacando non? cando parecía que debían tomarse decisións nese outro sentido, aqueles que non deben, aqueles que cumpriron, oia, deixarlle de, por lo menos que podan gastar a súa parte e ese sentido, pois, pues, le digo que económicamente eu creo que ven, sobre todo porque se vai a implementar, se vai a incrementar o presupuesto municipal a partir de hora, pola vía dos ingresos, tanto do IBI, do que é o Parque Eólico, como do Convenio e ao Parador, cando se ponha en marcha e ao IBI do Parador, en torno a 400.000 euros eso vai a permitir que con ese colchón económico se podan prestar novos servicios se, e, e se podan facer moitas cousas que hasta ahora efectivamente estábamos moi limitados e despois le digo, dicir en, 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 en canto a infraestructura infraestructuras, si se usted colle o Concello de Muxía e 12 anos, se o colle si, a verdad que o vuelco foi espectacular, pero non só eso, a nivel cultural, situamos o Concello de Muxía como un referente, é hai unha escola de teatro municipal que cada vez que, que pon en marcha unha nova obra, eh, o Concello se vuelca e hai unha participación bestial, pero a nivel cultural está a Fundación López Aventes, tanto as actividades que durante estes 12 anos pusemos en marcha, en canto a deportes, se melloraron moitísimo todos os servicios que se prestan, e como decía, se si usted me pregunta, durante estes 12 anos, cuestións. Cale unha das cuestións a que usted pondría en valor, eu lle diría, sin ningún género de duda, que eliminamos aquela crispación social na que estaba inmersa a musía no ano anterior ao ano 2007. É unha crispación fruto da forma de gobernar do Partido Popular, donde eh, se presionaba a xente, donde todo o mundo tiña claro que había enfrentamientos por ser ou pensar de unha determinada forma, e hoxe en Muxía non existe ese clima. E, por tanto, é unha das cuestións da que eu me sinto máis orgulloso de trasladarle a todo o mundo a necesidade do respeto independentemente das ideas políticas que podamos ter. Pois vamos por partes, entón, a falar de cousas xa de, de Muxía. O Porto ten unha importante flota, tamén ten unha lonxa, pero a lonxa non casi está en desuso. A que se debe isto? Vamos a ver, non no se materia pesquera, temos unha forma e tuvemos desde o inicio eh, claro cales eran os principios e cal era o mecanismo e a fórmula de gobernar. E era facelo en connivencia ca cofradía de pescadores, é dicir hai eh, un referente democrático que son a elección que se fai dentro do sector e hai un referente, por lo tanto, que é o que marca as pautas, que é o patrón maior do meu concello, e en base ao que o meu patrón maior plantea o concello eh sin ningún tipo de titubeo vai detrás del marcando en esa en esa cuestión. Segundo, en cuanto a flota, é certo que é importante, é certo que tamén mermou, fruto dos planes que se fixeron desde, desde as distintas administracións de eliminar eh, eh, tonelaje en cantos barcos, pero é certo tamén que eh, é importante o, o número de, de, de embarcacións que se dedican a isto. Bueno, eu, eu, creo que en ese sentido que plantea a cofradía hai un permiso de dereitos de, de, explotación, de dereitos ou cuotas de explotación de, de mar que habría que revisar e que hai que facelo directamente a través daqueros que teñen a capacidade e a responsabilidade, chámese Xunta de Galicia chámese o Ministerio de Agricultura e Pesca onde as negociaciones desa de cuota pois pues, teñen mm, que conseguir que se mellore para que evitar certos problemas e a partir de aí a lonja é unha cuestión de viabilidade e se de, decía desde moitas desde moitas, ou como, desde moitas voces autorizadas no sector que facer lonjas municipales en todos os concellos o mellor era eh, sobrecargar a posibilidad. Por que? porque mm, o número de compradores que asistían a esas lonjas non era o xeitao, se estaba facendo determinados controles e se estaba comprando a un precio moi baixo, por lo tanto, que decidiu todo o mundo foi empezar a leválo a Coruña directamente e ali pues, entrar en, en un mecanismo de subasta que estaba produciendo. Por lo tanto, o da lonxa é certo que se pode aproveitar para moitísimas cuestións e actividades como se está facendo, a cofradía se presta a todo eso, a amén, ou aparte, de, obviamente, de, de, das subastas, tanto de Percebe, como de outro tipo de produtos do mar que tamén se poden facer perfectamente ali porque o, sitio se presta e está. Pois unido a pesca tamén está a gastronomía. É un dos reclamos para, para ir a costa, a costa da morte, para ir sobre a, a, a Muxía en particular eh como potencian este este recursos da gastronomía. Bueno, yo la gastronomía la ligo directamente o que é eh, o turismo, no es decir, en, en estos últimos anos estuvimos eh centrando o poñendo en marcha tres eixos fundamentais. O primeiro que era posta a posta en marcha o porto deportivo, é decir, que era unha vía vía afluencia de de personas con una capacidad económica media alta y por lo tanto eh, eh, explotar y poner en valor ese porto deportivo que tuvimos para durante tantos anos hasta que conseguimos que alguien collera esa concesión y que por lo tanto esa fuera de una das vías a segunda das cuestións que é o Camino de Santiago algo que ah, hay que, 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 que mimar teño, teño y que... o terceiro que é a posta en marcha do, do Parador ¿no? y en base a eso es dicemos desde o primeiro momento que eso iba a significar un punto de inflexión no sentido de que en torno o Parador iba a xilar determinadas iniciativas que iban a permitir que Muxía despegara no ámbito no plano turístico. ¿no? E iso ligamos ao tema da gastronomía, é dicir, toda eh, a promoción que estivemos facendo, non só en Fitur, sino a través das distintas asociacións, que foi o que dixemos tamén desde o primeiro momento, que era necesario unificar a voz do sector no noso Concello, é dicir, de forma que non houbera 4 ou 5 asociacións demandando ás as veces as mesmas cuestións, pero desde distintos ámbitos e con distinta formulación, e en ese sentido, bueno, a través da CEMAT e de alguna outra asociación que está conseguindo bueno, unificar un pouco o que é esa, esa eh, posta en valor de lo que é a Costa da Morte no seu conxunto e dentro da Costa da Morte cuestións puntuais como pode ser a gastronomía. Bueno, somos famosos, é obvio, non é unha das cuestións que, que a resaltar, porque en gastronomía, en canto a mar e a terra, é dicir, pense que un xía se dá esa simbiosis perfecta entre o mar e a terra, independentemente de que todo o mundo pense que Muxía está enfocado directamente ao mar, cousa que é certo, pero é o povo, porque despois son os restantes parroquias e interior, e, polo tanto, en torno ao 60-70% da población está concentrada no interior e é a agricultura e a ganadería, básicamente o sector primario é certo, entre pesca, ganadería e a agricultura, pero podemos jactarnos de que estamos tendo os produtos de primeira de calidad para ponelos en valor en unha gastronomía espectacular. ¿no? Es decir, de feito, en base a iso que yo decía, dos de tres pilares que poníamos en marcha e da afluencia masiva que estamos empezando a ter, é certo que é estacional, entre o mes de febreiro e marzo hasta o mes de octubre e noviembre, e que queremos conseguir a outra parte, esa desestacionalización, Pero é certo que a gastronomía é unha das, das partes fundamentais, é dicir, en pesca, o pescado ou o marisco, é dicir, podemos presumir de telo absolutamente todo, pero tamén da outra parte, da parte do interior, da parte da ganadería, con todos os produtos, tanto en carne como, como nos demás sectores. Non? Eh, falou vostede, de, claro, ligou a gastronomía ao turismo, eh, vamos a, a falar de turismo, para, eh, parece ser que o parador este ano xa remata, xa vamos poder disfrutar, disfrutar dele. É así, está, da, eh, cree que sí, que será o feito xa este ano? Sí, mire, eu cando falaba co meu futuro alcalde, con Iago, e me preguntaba co tema parador, e eu decía, mira, eh, o vas a ver cando seas alcalde, a corto plazo, e vas a ver que, que parir ideas é moi fácil. Só fai calquera, é dicir, decir que se podían facer multitud de cosas é moi sencillo. O problema é gestionar, consolidar esas ideas e que se fagan en Porque detrás de eso hai unha parte técnica, hai unha parte burocrática e unha parte económica. E si é difícil a parte burocrática, é máis difícil a parte técnica, pero todavía é máis difícil a parte económica. Por iso digo, que a veces cando alguén di, "Ah, no, a idea foi no", mire, a idea sería de quen fora. Pero desde que se iniciou Parador, hasta este último punto e final, que traballou Arreo, foi o noso goberno. Durante estes 12 anos estuemos en, en Corpo Almo dedicados a iso, a poner os terrenos a disposición de, de Tour España, a gestionar o cambio de uso, a facer... Decir, todo o que se fixo foi desde, o, desde o, o, o punto cero hasta o momento no que estamos. E me pregunta a ustedes se si creo que vai a estar. Eu creo que sí, que vai a estar. O que a obra civil non teño un tipo de dúda, porque o visitei unhas cuantas veces, e este última vez de verdad que salín ca clara idea de que sí se iba a rematar en prazo. A miña preocupación en este fitur era o que pretendía despejar e así o fixemos, fui si daríamos conseguido que en paralelo ao remate das obras evitar que se remataran as obras para sacar a licitación todo o que é a dotación de interiores, de, de todo o que necesita o parador, desde as habitacións hasta todo o mobiliario, en seres, todo o que necesita para ponerse en marcha e evitar que se acabara para iniciar unha nova fase de contratación porque iso iba a suponer unha pérdida de seis ou oito meses. Eh, E na entrevista que tuvemos precisamente co presidente de Paradores en Fitur, con Óscar López, foi pois donde disipamos esa duda e, polo tanto, le podo anticipar que xe sí, estón absolutamente convencido de que o Parador, a finales de ano, vai estar feito <coughs> e eh, que vai a ser, sin ningún gero de dudas de mi punto de vista eh, dentro desos de tres pilares, quizá o máis importante, porque vai a animar que no seu entorno, non só que a partir de agora podamos levar a musía a grupos organizados, porque pense que entre a Coruña e Muros, por este lado, non hai ningún hotel con a capacidade que vai a ter o parador e da mesma calidad que poda agrupar ou que poda conseguir acaparar grupos organizados que se queden en Costa da Morte hasta ahora o que estábamos tendo era o flujo de personas que iban e viñan no día, e por lo tanto isto nos vai permitir outra, outra forma de ver o turismo, outra forma de enfocar, además con, un, con personas ou con, con gente con una capacidad económica tamén media alta e que o que tiene un, lógicamente un referente importante que ha costado a morte y explotar o que vostede decía antes, a gastronomía e outras cuestións que la son... natureza, muy... que tamén é <coughs> un concello que praias, interior eh, decimos eso, gastron eh, gastronomía eh, e moitas outras cousas. E ahora unha pregunta que seguro que non lle vai a sentar moi ben, pero que chamame moito a atención, porque hai xente que non entende que o camiño de Santiago continue ata a Costa da Morte. Eh, como se explica isto? Porque vamos a ver o camiño remata en Santiago de Compostela. Uh -huh. Non? Como é decir, seguimos con, con él hasta, hasta Costa da Morte? Bueno, pues, es, es, es eh un tema pues que está en documentado historicamente, claro que iban hasta o fin do mundo, para chegar ao fin do mundo, pero a ver, explíqueme un pouco para esa xente que que di que non entende sí. como podemos continuar hasta lá. Non se regulariza, lealiza o eh ninguna parte del camino que non este contrastada documentalmente, y, por lo tanto, cando se fala da prolongación do camiño e efectivamente prolongación do Camiño de Santiago, que vai o remata en Fisterra ou en Muxía. Eh, a ruta, a aprobación do Camino de Santiago, Fisterra, Muxía. Esa é a denominación institucional oficial. E o que está constatado é eh, que, efectivamente, cando os peregrinos llevan a Santiago, que era o punto final, pois pues, se desplazaban al Finisterra, entendendo o Finisterra non como o Ayuntamiento de Finisterre, sino unha zona, unha comarca, un entorno, que era onde moría o sol. Y por lo tanto, esa era la filosofía, es decir, una vez llegaban a Santiago después se desplazaban para ver morir el sol. Y esa es la parte de reconocida eh, oficialmente que es la peregrinación de Camino de Santiago. Es cierto que hasta hace pocos años teníamos una afluencia de de peregrinos relativamente pequeña, es cierto que cada vez se va eh va ese número de personas que acuden por esta vía a Muxía y a Fisterra, obviamente. Y es cierto también que es uno de los recursos que más tenemos que mimar y cuidar para potenciar en los próximos años. Porque obviamente eh, desde el mes de febrero prácticamente hasta el mes de noviembre, finales de noviembre, es mm, ingente la cantidad de personas que se acercan por esta vía. Y por lo tanto es, no cabe duda, una de las fuentes, un recurso fundamental para... Y además que es la única parte de cualquier camino en la que usted va a ver el mar y por lo tanto también es importante. Hombre, claro que si, sí, o mar sempre, sempre un reclamo, é un reclamo importante. E, pois, xa que falamos dunha ruta, que é o Camiño de Santiago, tamén muxía está incluída noutra noutra vía, a Vía Mariana Luso-Galaica. No somos o final, son, son somos o final o, o da o vía, remate o de... remate desta de vía. como aproveitan esta, como van bueno, a aproveitar es, que teñen programado? É unha iniciativa relativamente xoven, é certo que se leva traballando moito tempo, é certo que hai un grupo de persoas e unha asociación que se volcaron é un proxecto ilusionante e ambicioso e é certo que vai a ser outra das cuestións que van a a poñer a musía en un foco, é dicir, pense que ora é Braga Musía, a idea que eu creo que hai que potenciar vai a ser Fátima Musía, dos santuarios eh eh marianos eh que son referentes, no? A nivel mundial, non estou non estou falando de dun referente calquera, hombre, Fátima é obvio que pola súa posición e pola súa historia eh, bueno, ten un peso moi importante, pero eu mm, eh, creo que o acerto é que remate Muxía e, polo tanto, en ese sentido, eh, non só é plausible, sino que hai que facer un reconocimiento público a esas personas que, con unha iniciativa privada, sin eh, solicitar ningún tipo de recurso público, tomar unha decisión un día con toda a ilusión do mundo de poner en marcha esta vía. E que eu creo que de, a corto plazo, e cando falo de a corto plazo, en oito ou dez anos, vai a ser un novo camiño de Santiago, interprete-se ben o que quero decir, porque vai a ser unha vía que vai a atraer ou que vai a levar por donde pase a moitas personas. Esa, esa Galicia abandonada que por desgracia estamos vendo, este tipo de iniciativas son as que lle van a dar moitas posibilidades para a recuperación e para que se volva a sentar. E de feito están resurdindo novas novas empresas, novas iniciativas en de determinadas zonas por onde está pasando. Pasou co Camiño de Santiago, onde eh re, reviviu determinadas zonas e eu estou convencido de que cabía Mariana vai a suceder algo moi similar. Bueno, pois pues seguro que que o veremos. Era xa para rematar, eh xa para como como despedida, non, como eh, como como residor de de Muxía, cara onde vai o seu concello? Como é o, o seu concello do futuro? Como ve? Bueno, eu, eu o veo primeiro co un grupo de personas responsables que queren que Muxía siga crecendo, que Muxía se consolide e que marquen un punto e final a esta situación de pérdida de población que levamos sufrindo todos os concellos da Costa da Morte e Muxía incluído, que estamos perdendo en torno a 100 habitantes o ano, E que con todas estas iniciativas que se puxeron en marcha, máis as que están seguro que o novo alcalde, ya a Gotoba e a, o seu grupo de goberno van a poner en marcha eh, nos próximos meses, estoy convencido de que se vai a, a, a cambiar radicalmente esta tendencia e que van a conseguir ter o museo do futuro que queremos todos. Que dentro dese de respeto a todo o entorno, a ese entorno natural ao que vostedes facía moi ben referencia, é dicir, o que é a costa, o que é os ríos, o, o que é o románico, o que é o entorno natural do que disfruta, podemos disfrutar todas as persoas, non só de museos, sino os que se achegan, e dentro dese de entorno que non pode estar reñido con esa evolución que necesitamos de que se podan implantar novas empresas dentro do noso Concello, que generen riqueza, é dicir, que generen postos de traballo para evitar que os xóvenes se sigan marchando, e, de algún xeito, é dicir, hai unha cuestión que xa está aí e que se pode contrastar que as novas iniciativas de inversión e cada vez que se fai algo, por exemplo, dentro, dentro do, do grupo de acción costeira, do GAC, é dicir, o, o, o 50 o 60% das iniciativas están basicamente no noso Concello. Quere dicir que a xente está vendo que hai futuro e que o museo, a corto plazo, vai a crecer e vai a facer de forma ordenada. Eu dicía, é fundamental conseguir ese objetivo porque eh, cando se aproveitan malos recursos ou se explotan de forma non aceitada, o que conseguimos é matar a galiña dos ovos de ouro. E o que quero é vivir en un concello onde todos podamos disfrutar de todo o que temos e donde os nosos fillos podan estar cómodos e, sobre todo, podan traballar, que tamén é fundamental. Un futuro responsable. Bueno, señor Félix Porto, moitas grazas pola súa entrevista e moita sorte na nova etapa. Pois moitísimas grazas. Eh, os deseo e deseo de verdad que tamén o Correo Galego corra a mesma sorte, que todo pois, vaya ben e que, e que sigamos véndonos Eu leéndomos seguramente e eh, eh, vos, pues, pois, a falando, a, escribindo, escribindo, da, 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 da política da e, e, da costa da morte, da morte e, ben, e de como musea, e de musea. E, Moitas gracias. Moitas gracias a vos.